como é posible? Ola, bueno, temos moitas dúbidas. Podes solucionarnos como eran as menciñas, como as facían e quen as facían? Bueno, pois as menciñas eran menciñas naturais, utilizaban plantas aromáticas ou plantas, basicamente, medicinais, as facía o druida e con elas, gracias tamén ao poder que tiña o druida, pois conseguían sanar tanto feridas como enfermidades. Como facían os castrexos cando se poñían enfermos? Pois ian visitar o druida e el solía estar cerca dunha zona na que houbera unha árbore sagrada e tamén un manantial, normalmente un roble, e primeiro que facía era limpar de alguna maneira a ferida ou a persoa que estaba enferma con esa auga dun manantial que se supoñía que tiña poderes curativos e logo despois se utilizaba as plantas medicinais ou aromáticas para curar o diferente enfermidade que puidera ter a persoa. Se non había hospitais nin farmacias, a onde iban? Pois ían xunto do druida e o druida utilizaba esas plantas e ervas, por exemplo, o manzanilla, hierbabuena, menta, hinojo, bueno, un montón de plantas naturais e con elas ou ben facían como unha especie de zume que tiñas que beber ou ben facían unha infusión ou incluso podían facer cataplasmas no caso das feridas. Bueno, tamén utilizaban a orina, aínda que nos parezca raro, pois a oriña ten propiedades curativas, sobre todo cando tes feridas na pel ou nas mans, vale? Entón tamén utilizaban eso, a orina para eso. A ver, para que me quede claro, quen eran os druidas? Os druidas eran clases de individuos das antiguas culturas celtas, coñecidos pola súa gran sabedoría e coñecemento tradicional. E cal era a función destas persoas? Eu seino. Eran sacerdotes que xestionaban os rituales religiosos como sacrificios. Ademais, prestaban axuda independizando acontecementos da natureza. E facían pócimas medicinais con plantas sagradas. Moitas delas témolas no noso colexio. Si, a ortiga, que ten moitas vitaminas e minerais. É antioxidante e axuda a depurar o sangue. Ademais, a cola de cabalo, que medra en lugares húmidos como a ortiga, é depurativa e potencia o sistema inmune. E tamén o romeu fortalece o noso corpo. É un antiséptico que axuda cando temos un golpe ou unha lesión e tamén sirve de aceites. Tamén temos a lavanda, que é unha planta calmante que axuda a cicatrizar as feridas. Tamén é antiinflamatoria e tamén se emprega para a aromaterapia. Agora imos coas árbores. Algúnas árbores sagradas para os castrexos eran o carballo. O nome de druida ven desta árbore, druir, que significa sabiduría. Esta árbore pode vivir máis de 1000 anos. Baixo o carballo levábanse a cabo xuntanzas e xuizos. Como virtudes medicinais é un bo tónico xeral e fortalece o sistema inmunitario. O teixo. Todo o teixo ten toxicidade, excepto os seus froitos vermelhos. Esta árbore está relacionada coa morte co San Maín, o día fora do tempo. Por iso atopamos teixos xunto a cemiteiros e igrexas. Pode vivir ata 1500 anos. A súa madeira era moi apreciada para facer arcos. O teixo en doses controladas ten propiedades anticancerígenas. O espiño branco é o abo do bosque. Trátase dunha árbore máxica que acolle multitude de fadas e seres elementais. Os seus frutas son consumidos desde a prehistoria. Axuda a fortalecer todo o corpo e ao aparato circulatorio, especialmente ao corazón. Se espiño branco é o abo o vieiteiro é a aboa do bosque. Debaixo dela facíanse bodas e cando ai, Dios mío de vida. Cando estaban en plena floración. Elfos, trasnos e outros elementais viven no sabugueiro. Ten moitas propiedades para o aparato respirar.
anti-inflamatorio e axuda coa febre e calma a dor. Cos froitos maduros elaborábase mermeadas, licores e xaropes. O bidueira é a primeira árbore que medra nun bosque. Foi empregada desde a prehistoria polas súas virtudes analxésicas e depurativas. Axuda aos nosos riñóns. Empregábase para marcar os camiños pola súa casca branca que se pode ver na escuridade. É o fado da fraga. A súa casca foi empregada para facer pergamiños. Os castrexos son moi sabios. Muy bien.